Ben, boa tarde de novo. Tal como dicíamos ao comezo desta xornada, imos proceder agora a ler as conclusións e propostas que se extraeron ao longo da mesma. No recentemente rematado ano 2024, cumpríanse 20 do Plan Xeral de Normalización Lingüística que por desleixo da Xunta de Galiza non se executou, malia a vixencia das súas propostas aínda a día de hoxe, e a finais do mesmo ano publicabanse os resultados das enquisas do IGE sobre o nivel de uso e competencia da lingua galega, aos que se suman os publicados nestes días polo INE. Se anos atrás os datos eran demoledores e preocupantes, hoxe en día confírmase a catastrófica deriva da nosa lingua que acusa a súa maior perda, tanto de uso como de competencia, nas franxas de poboación máis nova, máis concretamente en idade escolar. No ano 2020 concluíamos neste mesmo espazo, nas primeiras xornadas de normalización lingüística organizadas pola Cigansino, a SPG e a Mesa pola Normalización, que había que dirixir a primeira mirada acusadora ao decreto de plurilingüismo, e a quen o aplicou, o goberno galego, daquela liderado por Feijóo. Malia as numerosas mobilizacións e o rexeitamento da maioría da comunidade escolar, o decreto, lamentablemente, segue implantado e, tal como se reflexionou nestas xornadas no día de hoxe, segue a incidir no debalo progresivo da nosa lingua. Non en van, o decreto de 2010 cercena a posibilidade de que o galego sexa lingua vehicular nas etapas de infantil e primaria, impón a prohibición de impartir as materias científicas no noso idioma. Non incide na falta de materiais didácticos, sobre todo digitais, fundamentalmente nos cursos nos que se emprega Disgal, e profundiza na desgaleguización de ensinanzas como a formación profesional, as de réxime especial e a universidade. Tal como se indicou no día de hoxe, trátase dun decreto aprobado por un goberno en contra da lingua, que debería potenciar e defender, en palabras do propio Consello de Europa, a través de repetidos informes que denunciaban o incumprimento da Carta Europea de Linguas Rexionais e Minoritarias. A política lingüística aplicada ao ensino a través do decreto de plurilingüismo, unida á ausencia da lingua en espazos de lecer, audiovisual e medios de comunicación, fixo medrar prexuizos sobre as persoas que falan galego para contribuir á fragmentación social e a unha grande ruptura xeracional, xa que son as xeracións máis novas as que menos galego falan e as que amosan a súa incapacidade para facelo. Alén do que afecta concretamente o ámbito do ensino, todos os estudos apuntan a unha ruptura xeracional co idioma cada vez máis acusada, a perda veloz de galegofalantes e a diminución de persoas que só usan a lingua galega. A política lingüística levada a cabo polo goberno do PP, instalada en falacias e eufemismos, cortesía lingüística, bilingüismo cordial, pretende negar a situación de conflito lingüístico que vivimos e mesmo busca excusas inaceptáveis para xustificar os alarmantes datos que verten os estudos mencionados, tal como puidemos escoitar da persoa representante da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude nestas xornadas. Enténdese que a situación de diglosia e de conflicto permanecerá mentres dure o proceso de sustitución da lingua dominante pola propia e dominada, o galego, e mentres as políticas lingüísticas aplicadas neguen esta situación e non implanten medidas eficaces para revertela. Segundo se confirmou polos estudos do INE, analizados hoxe polo Consello da Cultura Galega, constatamos que a situación da lingua catalana e vasca, que xa de seu parten de contextos diferentes entre sí e co galego, mostran unha evolución na competencia e uso das súas respectivas linguas ben diferentes da nosa. Confírmase así que o compromiso dos gobernos en Cataluña e País Vasco dan froitos no avance normalizador, dada a asunción da súa identidade nacional, cultural e lingüística. Non así a política do goberno galego, que incluso eliminou a palabra normalización do decreto de 2010, que emana da Lei de Normalización Lingüística para poñelo ao servizo da súa política centralista e españolizadora. Ante isto, como docentes, é imprescindível e necesario que demostremos o noso compromiso coa lingua e exerzamos os dereitos que temos, denunciando calquera tipo de discriminación do galego. Tal como se reflexionou nestas xornadas, o ensino é un ámbito da sociedade que pode desempeñar un papel crucial na mudanza desta situación, nomeadamente se temos en conta que o retroceso da competencia e uso da lingua afecta en especial á poboación máis nova. Desde as entidades organizadoras facemos un chamamento ao profesorado galego a superar os límites e prohibicións do actual decreto, convertendo o galego na lingua da docencia nos centros de ensino.
Sabemos que foi precisamente a actitude comprometida do profesorado o que permitiu desde sempre suplir a falta de vontade política e o carácter desfavorecedor da legislación educativa aínda vixente. Tamén, desde a perspectiva das entidades organizadoras, entendemos que nesta situación de emerxencia lingüística extrema o noso obxectivo fundamental debe ser que o galego sexa a lingua vehicular de todo o ensino, de xeito que se empregue en todas as materias e todos os niveis educativos, tal como indicábamos xa no ano 2020 na proposta de bases para a normalización lingüística en Galiza, consensuada con outras organizacións sindicais, sociais e de renovación pedagóxica. Ademais, consideramos necesarias outras medidas concretas para o ensino, como a galeguización dos currículos, de xeito que se coñece e valore a nosa particularidade como país en xeral e a nosa lingua en particular, a creación dun plan de formación do profesorado dirixido a acadar a normalización lingüística, a exixencia de realizar, cando menos, unha das probas en lingua galega nas probas de acceso á función pública docente, así como o fomento de materiais didácticos para todas as materias e módulos profesionais, nomeadamente en educación infantil. Por todo isto, máis unha vez, como conclusión destas xornadas, reclamamos 1. A actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística do ano 2004, abandonado pola Xunta, e a súa posta en vigor das súas propostas, reactivando de inmediato como punto de partida en aras dunha normalización lingüística real. 2. A urxente derrogación do decreto de plurilingüismo e a posta en marcha dun modelo de normalización lingüística plena no ensino. 3. A adopción de medidas concretas no ámbito educativo, hoxendía fortemente desgaleguizador, que atallen a sangría de falantes e a perda de competencia oral da lingua. 4. Un cambio de rumbo radical na política lingüística da Xunta de Galiza que garanta e facilite a utilización do galego en toda situación, lugar e circunstancia, e que supere a actual proposta de partida que valoramos como totalmente insuficiente. Ademais, queremos incidir no chamamento ao profesorado galego para que se manteña firme no esforzo e superación de limitacións a respecto da lingua, tal como demanda a plataforma Queremos Galego, da que as entidades organizadoras formamos parte, incidindo en que a reversión desta situación é posible cun compromiso de todas e todos que debería ficar reflectido nos proxectos lingüísticos dos centros. Ao mesmo tempo, é preciso ter en conta a necesaria acción colectiva de toda a comunidade educativa a que facemos un chamamento para unha urxente activación da resposta social para avanzarmos na normalización lingüística nos centros educativos. Para isto, debemos partir de propostas alternativas que supoñan unha resposta necesaria diante da situación de emerxencia lingüística e da inacción do goberno galego. Ben, pois con estas conclusións e propostas damos por pechadas as xornadas, pero mantemos as portas abertas para seguir tecendo redes, como dicía a presidenta da SPG, para seguir mobilizando a sociedade, como dicía o presidente pola mesa, pola normalización lingüística, ou reactivando a comunidade educativa arredor da nosa lingua, como propoñía o secretario nacional da CIGA Ensino. Ben, pois despedímonos entón por hoxe, seguramente nos veremos en breve para poñernos en contacto e traballar arredor da nosa lingua en prol dela. Se non nos vemos antes, cando menos verémonos pisando as rúas o día 23 de febreiro. Moitas grazas pola vosa asistencia, pola vosa implicación e polo voso esforzo. Boa tarde.